A suba da peaxe na AP9 é unha realidade que non están dispostos a aceptar nin moitos veciños nin partidos políticos como o BNG. Esta mañá os dirixentes deste partido reuníronse no Centro Social do Gorgullón para dar a coñecer a campaña institucional que van a iniciar co obxectivo de poñer fin a esta situación. Por lo tanto, queremos facer unha campaña pública, tanto institucional como social, para dar a conocer este problema e que entre todos seamos capaces de que cambie o posicionamento a ese respecto do Estado español. Ana Pontón dixo que o BNG non vai a permitir que a Audasa continúe saqueando os galegos co beneplácito de Feijóo e de Rajoy. Por esta razón, solicitan a transferencia da AP9 a Galicia e a supresión progresiva das peaxes. Denunciar que a AP9 constitúe un auténtico saqueo á economía de Galiza e tamén ás economías familiares do noso país, un saqueo que nós non imos aceptar resignadamente. E moito menos creemos que este fin de ano o agasallo, o aguinaldo que nos queiran deixar o señor Rajoy e o señor Feijóo sexan subirnos un 4%, unhas peaxes que xa son das máis elevadas do Estado e que ademais non lo fan nun país no que temos as pensións e os salarios máis baixos tamén de todo o Estado español. Dende o BNG non entenden como se pode permitir a esta suba do 4% na AP9 e a vez o Estado falle unha rebaixa do 5% nos impostos á Audasa. É importante tamén que os galegos e galegas saiban que desde que goberna o señor Rajoy as peaxes na AP9 se incrementaron un 36%, é dicir, case 4 veces máis que o incremento do IPC, e tamén é importante que os galegos e galegas sepan que mentres Rajoy para o ano que ven nos vai subir as peaxes un 4%, ese non é o trato que lle dá a Audasa. A Audasa o que veñen de facer é rebaixarlle os impostos que ten que pagar un 5%. Isto que significa que nós vamos a pagar máis peaxes, pero, sin embargo, a Audasa ten beneficios fiscais, agasallos fiscais por parte do goberno de Rajoy. A través de mocións e doutras vías estarán presentes estas peticións do BNG en todos os concellos galegos. O fin que esta transferencia da AP9 sexa canto antes unha realidade.